O futuro de Galicia, os alumnos de Química e Saúde Ambiental do Politécnico de Santiago. Benvidos a todos aqueles que ao longo destes 25 anos contribuístes o que hoxe é Galicia. Unha Galicia da cal nos sentimos moi orgullosos, pero que tamén debemos ser autocríticos, porque sendo autocríticos, ao final seremos capaces aínda de ter unha mellor Galicia. Esa Galicia sostible, esa Galicia de calidade, esa Galicia de excelencia. E hoxe aquí só hai excelencia, hoxe aquí só hai coñecemento. E ese coñecemento e esa excelencia soubo levala da man ao longo de 25 anos un profesor, o profesor Peña. Xeralmente os políticos, neste caso eu como conselleira de Medio Ambiente, non sempre somos capaces de estar pois ao longo dunha hora e media nunhas xornadas, nun congreso, pero créanme que eu debíallo o profesor Peña. Debíalle estar ao menos un anaquiño de tempo, porque independentemente de que o que fago sempre é dicirlles que me trasladen as conclusións, eu quería escoitar de viva voz. Quería escoitar de viva voz, pois todo o que aquí se dicía con todos aqueles que de un xeito ou de outro pois representastes estas políticas medioambientais que se foron desenvolvendo ao longo de todo o territorio e donde non había ideoloxía. O único que había era ese coñecemento e ese empeño por luchar por Galicia. Polo tanto, eu sei que hai un libro digital que recibirán todos vostedes que me dá a impresión que xa está a piques de sair, pero independentemente de todo isto, aquí quería estar. Gracias, profesor Peña, por ese traballo que moitas veces era totalmente silencioso, pero que foi dando o seu resultado. Hai que ser moi carismático, hai que ter moita valentía, hai que saber transmitir, trasladar esa sabiduría para que se conserve a esencia de un programa que comenzou hai moito tempo e donde se falaba do medio ambiente, pero ao final os recursos eran mínimos. Pero, sin embargo, un xornalista decía que hai que ser capaces de transmitir, e hai veces que temos moito coñecemento, pero non somos quen de trasladalo, e aquí transmitiuse coñecemento para que despois se foran desenvolvendo políticas. Pero eu estou segura de que tamén hai moito tempo invertido da súa vida. E para que haxa moito tempo invertido da súa vida e ter ese equilibrio fantástico entre o que un sabe e o que quere dar por Galicia, ten que haber sempre unha persoa que neste caso eu estou convencida que Marián, que na sombra aí estivolle dicindo o profesor Peña, non pasa nada, sigue dedicando tempo a Galicia, que tanto eu como os teus fillos estaremos moi orgullosos ao longo de todo este tempo polo que vostede fixo. Se alguén cree que isto é unha despedida, está equivocado. Eu hoxe teñolle que pedir ao profesor Peña que siga tendo unidos pois ao resto dos compañeiros, ao resto dos que aquí estades, porque hai que continuar. Galicia precisa da experiencia, da calidade da xente que está aquí, porque o futuro está por vir e non podemos prescindir, profesor Peña, pois de ese tempo, querida Marián, non podemos prescindir desas publicacións, non podemos prescindir desa relación entre o coñecemento e as entidades locais. Polo tanto, dito isto, e despois de tantísimas persoas formadas ao longo deste tempo, despois de tantos cursos de saúde ambiental e moitos encontros, este non é un máis. Vese a esencia de Galicia, vese a relación dos galegos e das galegas, vese que é posible facer políticas medioambientais e ten que desenvolverse políticas medioambientais porque aí nos vai a nosa saúde e a nosa saúde é o máis importante. Por lo tanto, unha mensaxe para os técnicos, para os docentes, para os expertos que compartiron experiencias e boas prácticas. Continuade nesta liña. Moitos dos protagonistas e participantes deste curso estades aquí. E eu agradezovos ese traballo como conselleira de Medio Ambiente e Cambio Climático. Un traballo que eu quero seguir impulsando ao meu equipo,
Dous dos meus directores están aquí presentes e o resto son colegas vosos, porque son uns galegos máis. Uns galegos que nun momento determinado, enriba da mesa, alguén lle dixo que éramos responsables do medio ambiente, que éramos responsables de Galicia, e non lles podemos fallar. Non podemos fallar a Galicia porque fallando a Galicia estamos fallando a nos mesmos e estamos fallando a esas persoas que hai 25 anos optaron por programas que eran tremendamente innovadores. Logros foron moitos. Eses logros, ao final, teñense que traducir tamén en números. Cal é a situación de Galicia agora mesmo a nivel europeo, a nivel nacional? Presumamos dela, aínda que haxa autocrítica. Por que temos que presumir? Porque Galicia é a comunidade autónoma que máis reduciu as súas emisións netas de gases de efecto invernadoiro dende o ano 1990. Estamos nun 61,7%. Por que temos que presumir? Porque somos, hoxe mesmo, líderes en enerxías renovables. A principios dos anos 2000, Galicia dependía en grande medida de enerxías fósiles. Ano 2024, o 85,6% do total da enerxía producida en Galicia é de orixe renovable. Avanzamos na correcta xestión dos residuos e queda moito que facer. Claro que queda moito que facer e aquí eu teño que dicir aos queridos alcaldes, alcaldesas, técnicos municipais, ese é o noso empeño e temos que cumplir. Falamos de que hai un problema e ese problema é global, pero temos que actuar de xeito local. O cal non podemos dicir que o resto das comunidades autónomas non cumplen. Temos que ser sempre os primeiros e Galicia non vai quedar a cola. Pero eso supón esforzo. Supón esforzo para concienciar a cada un dos galegos e das galegas, supón esforzo económico. Está claro que sin economía tampouco podemos alcanzar os obxectivos que necesitamos. E é certo que no ano 2005, por poñerlles un exemplo, cada persoa, por exemplo, reciclaba 12,6 kilos de vidro. Hoxe estamos nos 17,4, pero non chega. Temos que ir a moito máis. Algo fundamental, dende hai 20 anos, somos quen de clausurar 230 vertedoiros. En cada concello casi había un vertedoiro. Clausurámolos e ao final son espacios verdes maravillosos. Pero tivemos que seguir concienciando e nos últimos 10 anos tivemos que actuar en 1.249 puntos de vertidos incontrolados. Esas neveiras, esas bicis, ou ese material de construción que moitas veces aparece nos nosos montes. Unha mensaxe, galegos e galegas, xa non é posible, eso non pode acontecer. Pero temos que ir máis aló, señor profesor Peña e todos os aquí presentes, e polo tanto marcámonos obxectivos e fixémolo por escrito, e ademais vai ser nunha lei, a primeira lei do clima de Galicia, ano 2040. Galicia ten que ser neutra climáticamente falando. 10 anos antes de que o diga a Unión Europea. É posible? Claro que é posible. Podemos empeñarnos e temos que facelo. Pero ten que haber cogobernanza e, polo tanto, unha implicación colectiva. E aí, señor profesor Peña, pois xa sabe, tennos que axudar, porque senón igual non somos capaces de facelo. Si ben é certo que eu teño que dicir que temos esa cogobernanza ambiental que queda plasmada en iniciativas impulsadas pola Xunta de Galicia con ese pacto das alcaldías polo clima e a enerxía, 287 municipios galegos adheridos, comprometidos coa neutralidade climática. Gracias a iso, recibimos o Premio Estrela do Clima este mesmo ano, concedido pola Alianza do Clima Europeo. A Rede Local polo Clima para promover esas políticas locais de sostenibilidade ambiental, facilitando a xestión do coñecemento. O Alianza Galega polo Clima, aí están as universidades, están os portos, están as pequenas e as medianas empresas, está a gran empresa. Trátase de sumar esforzos
e, sobre todo, implicación e crear sinerxias. Non nos esquecemos, por suposto, dos municipios, dos pequenos e grandes municipios. Non nos esquecemos do tecido empresarial, un tecido empresarial que ha de ser verde, que cree emprego de calidade e verde. E, polo tanto, ten que haber orzamentos para seguir descarbonizando e creando infraestructuras verdes. As políticas climáticas para o ano 2026 alcanzan os 35,5 millóns de euros, un 13,5% máis. Seguro que non é suficiente, pero nesa liña estamos. Queremos converter a Galicia nese lugar fantástico para vivir e, ademais, seguirnos adiantando os tempos con ese mercado voluntario de créditos de carbono, con ese decreto que se publicou no día de onte, con esa lei de simplificación ambiental. Queremos dar seguridade xurídica, pero queremos ser áxiles. E aí convidos a todos a que contribúan aqueles que teñen coñecemento e experiencia, aqueles que están adquirindo coñecemento e tamén experiencia. E así, pasiño a pasiño, alcanzar esa verdadeira economía circular. Polo tanto, estaremos ao seu carón, pero precisámolos a todos. Saúde ambiental e a saúde das persoas van da man. Van da man e, ademais, temos que pensar en políticas a curto, pero tamén a longo prazo. Esas políticas que se desenvolveron nos últimos 25 anos son as políticas que en realidad queremos os galegos e as galegas. Pero, como dicía, este non é un punto final, isto é un punto seguido, e eu, como conselleira de Medio Ambiente e Cambio Climático, agardo contar con todos nós. Sabe vostede, profesor Peña, que lle gustaría ao presidente da Xunta de Galicia a hoxe estar presente, non sempre é posible, pero si lle manda un gran saúdo, unha gran aperta e, sobre todo, dalle as gracias no nome de todos os galegos e as galegas. Graciñas a todos vos por estar, por escoitar, por contribuir e agora, por suposto, quedan convidados a un pequeno agape.